Moi boas. Moi boas, Arturo. Paz. André da Ponte, admirado poeta e amigo. Xa temos 10 visualizando, pero non sei quenes son. Pilar, moi boas. Enrique Alvarellos, moi boas. Imos xa achegándonos a Ágora da Gran Camelia. Moi ben, xa temos os 5 minutos de cortesía. Imos esperar un pouquiño máis. Chema, Carlos Neira, moi boas e feliz noite. Ben, imos chegando. Vou aclarar a gorxa. Moi boa, Raúl. Vou baixar o volumen para poder escoitárseme mellor. Acompañarános a música de Vin Mertens, un dos meus actores, compositores preferidos. Bueno, estamos hoxe a 13 de febreiro. 13 de febreiro de Antroido. E se me permitides, gustaríame empezar pois como un bon antroido. Gústavos a miña figura de mago Merlín? Vivo Antroido.
Viva o carnaval, viva a festa da carne. Quero aproveitar tamén para lembrar un compañeiro que hoxe non está, que é Francisco Maragato. Con Francisco Maragato eu teño disfrutado grandes momentos nunhos carnavales como estes. Con Francisco, na foto, vémonos moi noviños. Estábamos no Centro Cultural Recreativo de Vilalba. Xa choveu, pero bueno, viva o carnaval. Que nos acompaña aquí nesta tarde. Ben, tamén quero vos presentar a moitos dos que me veñen acompañando ao longo destes días, ao longo destes anos, como compañeiros de viaxe. Esos compañeiros de viaxe son os libros. E o que fixen aquí estes días, pois, é intentar, pois, crear un decorado neste meu lugar onde paso tantas horas lendo, pois, fixen unha escolla que espero que vos guste. No primeiro lugar, non sei se vedes aí abaixo, está o carro. O carro que fixo meu sogro. O único que lle falta a este carro é cantar. Do resto, pois, é fenomenal. É un carro que nos lembra, pois, a Manuel María. E nos lembra tamén que hai que ter en conta que Manuel María é un dos grandes representantes da cultura chairega. E bastantes mensaxes temos transmitido ao longo destes meses, no que queda constancia. Un pouco máis arriba teredes a imaxe de Hölderlin. Hölderlin para min foi unha das influencias máis grandes. Ese libro é unha biografía que yo deixei a de ver a Carmiña da Ponte. Díxenllo despois, xa cando estaba ela moi maliña, e, bueno, foi un regalo, e así quedou. Foi para min unha gran valedora acompañándome. Tamén teño a Walt Whitman nunha edición de edicións positivas, Canto de min mesmo. De Walt Whitman falo no poema da Rúa das Aves. De Walt Whitman falarei hoxe. Un pouco máis arriba, As flores del mal, do nosto grande Baudelaire. Xa se nos metemos un pouco para atrás, está unha máscara do Peliqueiro. E ao lado da máscara do Peliqueiro está o libro de 4x4 en edición facsimilar. De saber que está a editar, ou ten editada a súa segunda edición. De 4x4 é un dos grandes precursores da poesía de vanguarda. El foi o que nos trouxo a Europa aquí. El foi o que inaugurou a poesía de vanguarda. E de poesía de vanguarda tamén falamos no segundo andel. Ao lado de Xela Arias, que ahora falarei de Xela Arias, está Silabario da Turbina. É o libro por autonomasia do grupo Rompente. Eu considerome moi rompente. E a min pareceme un libro extraordinario e un grupo extraordinario que transmitiu evidentemente tamén outro impulso poesía a camiños infindos. E como non, Xela Arias, esa mirada aguzadora, ese despertar que nos anos 80 a xente como a min nesa época tan entrañable que foi a invasión de... Voume quitar isto que está me facendo sudar moito.
aparte do directo, evidentemente. Bueno, decía que eso, que Xela Arias, que é conocida, sabida por todos, os vai ser homenaxeada este ano nas letras galegas. Ten un recordo dentro do meu vivir poético moi grande. A influencia é abismal a que creou en min Xela Arias. Dúas poetas, Luisa Castro e Xela Arias, digamos que foron as dúas poetas que na miña adolescencia, na miña época como universitario, callou con grande influencia. E ao fondo podedes ver a Machado, ligero de equipaje. Machado, sempre no fondo, con unha segunda conciencia. E como non, tamén veredes aí o puño e a letra, que tamén falarei del que púxome nun nivel moi grande hoxe, o sábado pasado. Ademais, Paz Veres e Antón de Guizán xugaron con ventaxa, porque entre eles falaron, fixéronse preguntas, eso facilitou moito crear unha historia, un momento pois moi trascendental e moi amigable. Eu estou solo, en vivo, casi para desfolarme, pero bueno, vamos a aproveitar e vamos a ver se sacamos de aquí un pouco de tempo e de disfrute, e non me vexe eu tan atao así como os nervios do directo, como se ven contando. Vexo por aí moitas historias, vexo ahora mismo pois a Jaqui, a Pilar Maseda, a Elba Veleiro. Teño aí grandes amigos que hoxe están pois véndome. Mario Paz, moi ben. Estupendo. Todos amigos. Pódome sentir pois ben collido. María Isabel Blanco Sánchez, moi ben. Viva. Moi ben, estupendo. Bueno, decir tamén que isto é posible gracias a un movimento do que me sinto enormemente orgulloso, que é a nova poesía guitirica. Eu tiña coñecementos da súa existencia, pero non era consciente da importancia que ven a ser para a cultura chairega e para a cultura galega este movimento poético de base. É que esta frase encántame, movimento poético de base. Vai a base, vai as estructuras, crear elementos firmes. Eso pareceme pois unha experiencia maravillosa. E conocinos máis a fondo no momento do confinamento. Eu esperaba casi todos os días ás 6 da tarde, soñando con ese momento xa das 6 da tarde, para escoitar aos poetas e as poetas que deixaban ali os seus recordos, as súas poesías, as súas reflexións, e pareceume pois unha etapa extraordinaria. E a partir de aí fun meténdome no seu mundo, e síntome profundamente orgulloso de que me aceptaran como un do seu. E de feito, eu nos meus alcumes, que como sabedes, pois utilizo o alcume de Xamebou, pola parte vilalbesa da miña mai, o alcume de Morcego, porque tamén eu son unha ave, o Outeiro de Rei, na que Manuel María pois meteu entre os poetas de Outeiro de Rei o pai o Xordo, e así tamén me identificou el, precisamente neste artigo
cando a publicación da miña primeira obra literaria. E o gardo evidentemente enmarcado. Non pode ser de outra maneira. O meu amigo Manuel, nun artigo sobre os poetas transterrados. Daquela, estou a falar dos anos julio do 93, falar de poesía en Vilalba era un pouco como buscar terra. Ui, que se me cae. Terra farta. Pero bueno, foi unha boa experiencia esta da nova poesía guitirica. Cando me dixeron, pois bueno, de facer o reto este da presentación, pois bueno, pareceume ben, pero francamente pasase un pouco nervioso. A ver si pasados esos 5 minutos máxicos que decía o Antón, pódese pasar e romper ese fero. Pero bueno, tamén, xa que o vin, non quero olvidarme de Asura Centúrix. Este bardo está cantando encima dunha pedra. Esta pedra do xistral. Eleva aquí, a ver se podo enseñalo ben, pois unha banderiña galega. O bardo. A festa do bardo. Escuítaseme ben, non? A música entorpece ou non entorpece? A ver se alguén me dá así algunha boa sorpresa e me di, no, cojonudo, tira pa diante. Adiante. Moitas grazas, Pilar. Moi boas, Moncho. Alégrome de saber de ti. Luz de Arriba. Moi boas. Luz de Arriba leu hai pouco o poemario e deume unha mensaxe polo WhatsApp moi entrañable. Pareceume estupendo a súa opinión. Moitas grazas, Luz. Ben, agora quero empezar, pois, bueno, a falar do libro. Que fai que un lector se interese polo libro? Isto é, xa o dixen máis veces, é un obxecto inanimado, sirve para poñer no andel, decora, tamén incluso podes aproveitar para poñelo nunha mesa que está descabalgada. O sea, ten unha utilidade máis estética e quizá un pouco máis de un apaño. Pero sirve de algo o libro. O libro sirve si ti o queres ler. Ese é o propósito destas presentacións. É o propósito tamén de dous actores moi importantes neste querer ler un libro. Aparte de coñecer ou non o autor, un papel moi importante o teñen, pois, por un lado, a capa, non? A propia presentación do libro, o diseñador do libro, e despois o que construye o libro. Forma a capa é fundamental. Profundizando xa en algo que nunca se lee, que son os créditos, lese: ilustración da capa, imaxe da rúa Porta de Cima, obra de Iker Mugarra San Martín, galardonada co segundo premio do cuarto concurso de pintura rápida ao aire libre, celebrado en Vilalba, o día 3 de xuño de 2012, convocado polo Instituto de Estudos Chairegos. Si este libro algo é pola capa tamén. É unha maravillosa aportación que a fortuna veu a traer a través da xenerosidade do Instituto de Estudios Chairegos. Estuvemos buscando como representalo, como identificalo, utilizamos fotografías, pero francamente esta imaxe, este cadro da Porta de Cima, para min é máxica.
consigue atraer o interés polo libro. E despois está un personaxe que pode parecer secundario, pero non, que é o editor. E aquí, pois, un agradecemento enorme tamén ao mimo con que tratou Enrique Alvarellos a este libro. Colleu así como certo reto, falaba do apaisado, bueno, así que non gusta, é un pouco máis incómodo tal, pero pode quedar ben, tal cual. Empezou aí a traballar a súa mente e construiu pois algo que eu penso que sí que pode ser atractivo. Seña, estes dous elementos son fundamentales. Se non fora por estes dous elementos, moitas veces un non chegaría a ler o libro. Por iso o libro hai que lelo, evidentemente, fanse para ler, pero a construcción que o editor os que diseñan as portadas o fan atractivo é evidentemente pois moi importante. E despois hai que entrar xa no libro. E o libro, pois claro, cando yo presentei, pois, ou xa empezou a conecelo Enrique Alvarellos, pois dime, isto tens que explicalo. Isto ten aí uns xiros e unhas concepcións tan novas, tan diferentes, que tens que explicalo. E por eso construí un limiar que casi é tamén outra obra poética. Pero bueno, ese limiar consta de 3 planos. Un, poesía en formato guión, outro, grazas aos poetas loados, e por último, Rúa das Aves versus Rúa Porta de Cima. Claro, poesía en formato guión. Aquí xa teño que contradecir un pouco a Enrique, aínda que ten razón, pero teño que contradecirlo, porque máis ben tratase. Sí que gustaríame xa marcar esa distancia. É un guión cinematográfico con vocación de convertirse en algún tempo no futuro, pois nunha obra cinematográfica ou de dibuixos animados, evidentemente, vale? Claro, ao ser un guión, como se estructura? Pois como un guión, propiamente dicho. Ou seña que ten por un lado unha sinopse, por outro lado hai que definir uns personaxes, por outra créanse ou búscanse unhas localizacións e despois unha historia que se estructura en secuencias. Esta é a gran diferencia, pero claro, como xustificamos o ter que escribir poesía ou un guión en formato poético? Ese, pois, para mí foi un reto. E ese reto, pois, vou intentar explicalo hoxe e xustificalo. Ben, Poema da Rúa das Aves é unha fábula. Conta unha fábula, unha historia dunhos animais que adoptan, evidentemente, pois, características humanas, e esas características humanas tratan de transmitir ou trasladar, pois, un mensaxe oculto. Ese mensaxe oculto, hoxe, haberá algo de desvelar, pero non todo será desvelado hoxe, evidentemente, porque senón non tería gracia o querer lelo, vale? A historia desta fábula consta de 3 capítulos. O primeiro capítulo titúlase Antes, o segundo Agora e o terceiro Despois. É fácil, verdad? Ben, pois, a historia que hoxe ven publicada é o capítulo 2. A min pareceume aquí a historia. Vamos a empezar polo medio, porque é o tempo presente da historia, e así podemos despois xustificar a criación do pasado e darlle, pois, motivos para desenvolver o pasado e darlle despois un remate ao final. E ademais así podo darlle máis campo e máis visión a historia que se conta neste libriño. Ben, pois, seguindo esta estrutura de guión, pois, primeiro defínese a sinopse. E a sinopse son 3, por cada un dos capítulos.
A primeira sinopse é a viaxe indiana de Gata non nata e a salvación das aves. Isto contarase no primeiro capítulo. Gata non nata virá da emigración, unha emigración que sufreu, tuvo, chegou a Vilalba polas certas circunstancias e vese aí nunha serie de aventuras que fai que ela interveña nunha liberación das aves. Pouco máis podo contar porque, bueno, a sinopse o que trata é de simplificar dunha maneira moi curta esa historia. O segundo capítulo, o agora, é a tráxica historia de Gata non nata e como as aves de Porta de Cima coidaron dos seus gatiños. Isto non pode considerarse un título, evidentemente, é unha sinopse onde se describe, evidentemente, esta historia. O último capítulo, o capítulo despois, son as 7 vidas de Pedriño contadas polo Cuco Primaveral. O Cuco Primaveral xa falaremos dele, porque é un dos personaxes, para min, estrella desta historia, vale? Ben, pero, claro, isto, escribir en guión, que gilipollez, non? A ver, que precedentes hai? Que podemos atopar? E aí empecé a investigar, bueno, a ver se alguén escribeu algo en guión, utilizou o verso, empregou o verso, e atopei certa bibliografía. Unha delas é a que abre as citas do libro, que titulas así: Pierpaolo Pasolini contra Eric Rohmer, cine de poesía contra cine de prosa. E aí sí que viñase falar de temas que se tocaba a poesía, representábase a poesía, inspirábanse en historias de poetas, pero non é concretamente o que eu buscaba. Aí seguín indagando e atopei para min unha gran sorpresa, que foi a historia de Manhattan, de Paul Sand e Charles Schiller, que o que pretende é trasladar un poema visual, unha descripción visual pero en imaxes dos versos de Leaf of Grass de Walt Whitman. Indagando nas bibliografías atopei con gran sorpresa este libriño: Imágenes de la ciudad, poesía y cine de Walt Whitman a Lorca, que resulta que é do noso académico Darío Villanueva. É un libro moi recomendado. Aquí fai unha gran descripción da éfrasis inversa que pode trasladarse a este tipo de imaxes, pero aínda así tampouco era o que eu buscaba. Seguía indagando. Remonteime a Lorca, Viaja a la Luna, El perro andaluz. Seña, fixen aí bastantes indagacións para xustificar, claro, isto que podía parecer unha originalidade ou unha gilipollez. Entonces, pois claro, miña idea era defender esa situación. Entón atopeino nun poema de Vicente Aleixandre, un poema que se titula Cinemática, onde aparte a idea de escribir poesía como se fose un montaxe fílmico, alternando elementos cinematográficos con obxetos que nos fan entender, baixo a forma de poema, a escena que se está describindo. Coño, isto é o que eu quero. E a partir de aí foi cando empecé a xustificarme a min mesmo, pois a posibilidade de facer ese poema. E a partir de aí, pois bueno, xa atopei outros referentes bibliográficos e xa me puxen a buscar referentes bibliográficos relacionados con Galicia, ca literatura galega. E o máis inmediato que atopei, que gardo tamén con moita emoción, é Cinepoemas de Claudio Rodríguez Fer. Aquí o que ven a presentarnos Claudio Rodríguez Fer pois é unha imaxe
dunha película e ao seu carón un poema. Neso consiste o libro. É unha primeira aportación cinematográfica na que eu me fixei para empezar pois esta andaina de poema da Rúa das Aves. Outra segunda foi Historias del rock and roll de Antón Reixa. Historias del rock and roll, que foi un premio gañado, Premio Galicia en 1984, verdade, no que noso admirado Antón Reixa nos seus poemas, a ver se consigo que se vexa, describe a través de fotogramas pois unha historia. Esa historia ben combinada por un lado co fotograma e por outra co verso ou composición de versos. Curioso, pavero. Isto o peor para min foi a edición, porque xa a grapadora xa tuven que facelo varias veces, porque a construcción é moi débil. Pero bueno, é un dos antecedentes así máis inmediatos, o que é a historia do rock and roll. Seña que dentro da literatura galega tamén hai esa aproximación ao cine, pero isto de facer que sexa, que forme parte da construcción do poema a propia historia, pois non o atopei. Pero sí, e aquí quero aproveitar con estou a falar do ano 1985, que tuven a ocasión daquela en Santiago de atoparme con un documental de Nantes, un documental de Manuel Abad, onde aquí sí que lembro de ver a programa fixo como facía Claudio, senón a secuencia en movimento con poemas. Esta era a éfrasis esta que falábamos, que se relaciona a imaxen co poema. Para min foi algo que deixou unha gran pegada, unha gran emoción. Claro, como excusa, no limiar, o recordarme de Nantes, recordei tamén o equilibrio, a denuncia de equilibrio de Xela Arias, porque neses anos do 85 aos 90, foi para min unha gran referencia. E quero deixar aquí pois o recordo deste, para min, apaixonado libro que foi Denuncia do equilibrio. Merqueino o día 29 de xaneiro do ano 87. Xela, quedas con nós. Ben, pois xa temos aquí referencias bibliográficas, xa podo eu xustificarme para poder escribir un guión cinematográfico en verso, e ora faltaba crear a fábula. A fábula en verso vense construindo na época medieval, sobre todo, algo no Renacemento, pero despois entra en desuso, xa cando se empeza a incorporar na literatura popular, a literatura oral, bueno, empeza a utilizarse máis a prosa que o verso. Entón, bueno, non sei se vai ser ben aceptado escribir fábula e trasladar esa fábula pois en verso, pero bueno, sí, atopei referencias tamén, e hai aquí pois un italiano, Sabatino Scia, que ten un libro que é Unha fábula per protesta por .com, e a partir de aí, pois bueno, empecé a construir este guión. E bueno, a historia do guión xa queda xustificado. En certo modo, xustifico a mí mesmo de que sí que se pode escribir
esta forma de poetizar, e aquí empeza xa, pois, bueno, o resto da estructura do, do libro, de poema da Rúa das Aves. E entón, que facemos? Pois a continuar. Xa temos a sinopse, xa temos a xustificación de que se pode facer e que se pode intentar facer un guión en forma poética, pois vamos a meternos aí. Antes de meternos na historia, temos que confeccionar os personaxes. E aquí é onde entran a creación dos propios personaxes. E os propios personaxes pois teñen varios planos, digamos. Por un lado, hai que construir o personaxe que vai dar vida á historia. Eu tuve a fortuna de gañar un premio, bueno, quedei entre os finalistas, pero o premio foi igual para todos, porque quedou primeiro como para o que quedou terceiro, que é formar parte dunha equipa cinematográfica para construir un documental aquí na Sierra Norte de Madrid, e tuve a fortuna de ter como mestre pois, a Eduardo Cardoso, que é un dos mestres que foi incluso 2 veces nominado pos premios Goya, o que nos insistía moito, con forma moi consciente, de que tiña que diseñar antes que o guión os personaxes. Tiña que meterme no personaxe, tiña que darlle vida ao personaxe. Eso era insistente pola súa parte, e claro, é que é lógico, cando despois falas cos autores, cando os ves que tense que meter no personaxe, tense que dar xustificación a ese personaxe. Non basta só con ler o guión, con ler as escenas, a ver onde me coloco, etc, etc. Non, ni tan siquiera aprender de memoria o papel. Ten que sentir ese personaxe. Entón, iso pareceume a min unha idea fascinante. Bueno, pois vamos a crear os personaxes, vamos a crearlle unha historia aos personaxes. Esos personaxes, pois, teñen que ter esa biografía, teñen que formar parte da historia, pero, claro, como son personaxes de fábula, e son personaxes, digamos, animais que teñen, pois, características os mamíferos, o gato, os cás, algúns outros animais, e despois están tamén as aves. E as aves teñen cada unha a súa característica. Non é o mesmo unha águia, non é o mesmo pois un oriolo, e non é o mesmo un xirín. Ten os mesmos comportamentos, diferentes formas de migrar, diferentes características, etc, etc. O sea, que iso tamén era un reto, configurar pois esos dous elementos. E despois o brillante é, isto foi lembro dunha maneira gráfica extraordinaria, foi unha mañá de abril, eu pegadiño na almohada, querendo despertar, e de repente chegou unha idea. Paf! Ostra! Van ser poetas laudados. Empecei a crear a historia dos poetas laudados. E aí é onde surcen os personaxes como Pavo Real, como Morcego Vizoso, como Gavián Celeiro, como Lavandeira Carmiña, como Bubelán Gracia, Paparroibo Guedelliño. Seña, esa creación dos personaxes foi a que me levou a primeiro a crear a historia e despois a deixar evidencia de quen era ese poeta laudado. E aí xurde a idea do acróstico, de poñer en cada primeiro verso unha letra que identifique o poeta laudado. E, por exemplo, Pavo Real
co seu acróstico, non sei se o podemos ver, algúns evidentemente xa lestedes o libro, sei que está ao revés, que aparecen as imaxes ao revés no Facebook, pero, bueno, eu penso que así podo ir metendo as gañas de querer lendo. Pois aquí estamos co pavo real que é Xosé María Chao Ledo en acróstico. Farei así un exemplo con outro personaxe para ver a profundidade da súa historia, vale? Ben, xa temos os poetas laudados, xa temos o guión, ou a poesía en formato guión. Ahora queda, en certo modo, outra parte da historia que tamén está agachada na poema da Rúa das Aves, que é isto de que a Rúa das Aves sexa a rúa porta de cima. Moitos de vosotros quizá non coñecedes esta historia da Rúa das Aves. Pois, como atreverme a contala sin ofender a xente? Bueno, eu creo que xa pasaron moitos anos para poder contar esa historia. Entón, pretendo, pois, dunha maneira así resumida, aquí acórdome moito do meu amigo, do noso amigo, xa que Chema tamén está aquí presente, do noso amigo Bernardo García Cendán, que insistía e intentaba que de alguna maneira a memoria de Bernardo, a memoria da Rúa das Aves quedara escrita de alguna maneira. Eu intentei, evidentemente, pois facela con toda a miña ilusión desta maneira. E conta desta maneira. A memoria colectiva de Vilalba conta como, aló polos principios do século XX, meus sonos imaxiñan que, nas mesmas datas de novembro de 1916, cando na sede do periódico Heraldo de Vilalba estaba constituíndose a Irmandade da Fala de Vilalba, un grupo de rapaces deron bautismo aos veciños da porta de cima con alcumes de aves, aplicando a cada veciño propiedades da ave bautizada. A listaxe, nunha folla escrita a lápis, foi cravada con nocturnidade na porta da igrexa de Santa María polo pavo real, autoproclamándose o rei das aves. Teño a sensación de que isto está moi alto. Teño a sensación de que está isto moi alto. Non sei se... Sí, mira, aquí din... A ver se me funciona o ratón. Aquí din, e eu recomendo que a obra completa de Chao Ledo está a podedes obter ca súa traducción completa, ca súa obra completa feita por André da Ponte, e podedes descargala tamén na biblioteca digital. Aproveito isto para dicilo porque gran parte dos nosos poetas pois con moitos poetas sí que puiden conseguilo, pero hai con outros poetas con que non podo acceder a esa información porque non está editada, non está tampouco nas bibliotecas. Temos que ir indagando, pedindo favores uns aos outros para que nos podan facer ou achegarnos algunha destas obras. É unha boa idea que quede identificada, evidentemente. Eso é. Unha versao, eso é, moi ben. Sí, eso é. Moi ben. Bueno, pois, como vos conto, aquí sí que fixen unha licencia poética. Un contexto histórico determinado, que é o novembro de 1916, cando se constitúe na sede do Heraldo de Vilalba as Irmandades da Fala de Vilalba, supoñendo ou querendo imaxinar ou desexando máis ben que nese mesmo ano se creara pois a listaxe esta da Rúa das Aves. Pensar que un grupo de rapaces,
con toda a súa inxenuidade e toda a súa xenialidade, pois puxéralle alcume a todos os habitantes, a todos os componentes da rúa Porta de Cima. E o máis interesante é que o pavo real, o que se autoproclamou pavo real, tuvera a valentía de escribilo nunha listaxe e o clavara na porta da iglesia de Santa María. Interesante. Ben, eu penso que moitos de vosotros que vivides en Vilalba oíchedes falar das rulas, do cuervo, da pega, do oriolo, do xirí, forman parte desa historia. Como ben decía Bernardo, non debía morrer esa historia. Esa historia, pois, en certo modo ven aquí a ser lembrada, a formar parte desa memoria. Decirvos que eu veño a formar parte desa historia como o morcego. Meu bisavó, por parte da miña mãe, por parte dos Grañas, recibeu o alcume do morcego. Non sabemos concretamente por qué. Falaban aí moito porque gustáballe ser noctámbulo. Entonces, bueno, de aí ven o xogo. E miña parexa, miña muller Marga, pertence á familia dos gaviáns. Os gaviáns, pois, parece ser que fai o niño cos niños do outro. Ese Orosa foi un dos fundadores do Banco Pastor. Eran usureros, ou seja, en certo modo, como vedes, había moita picardía a hora de aculmar pois esos veciños da rúa Porta de Cima. Pero eu quixenlle darlle un tratamento máis tenro. Quixen pois vinculalos con un feito cultural, ese feito cultural que tuvera unha relación directa cos, digamos, cos grandes acontecementos históricos. Digo grandes porque son os nosos acontecementos. Foron os acontecementos que houbo en Vilalba pois nesa época, porque inténtase tamén percibir que o espazo temporal no que se vive esta historia da Rúa das Aves é no primeiro tercio do século XX. Isto, pois, bueno, intentarei tamén transmitilo en certo sentido. Ben? Pois algún personaxe vou intentar tomar así como exemplo. Unha vez que xa temos definido a sinopse, xa temos os personaxes, pois temos que describir as localizacións. E as localizacións descríbense por un lado con unha imaxe e despois un relato breve. Nese relato breve faise unha descripción ese filme, esa película futura. Neste caso, evidentemente, pois serán as localizacións, forman parte da Porta de Cima, do contorno da Porta de Cima. Unha vez descritas as localizacións, preséntase en esceas. E as esceas son 7 esceas. Desas 7 esceas teñen un acompañamento inicial, que é a que describe o inicio da historia. Aquí, por exemplo, a escena 1, interior, fallado María Mediadora, noite. Por un lado, indica se é interior ou exterior, indica a localización e a hora do día na que se vai a rodar esa escena. Como vedes, ten unha total estructura como guión cinematográfico, verdadeira historia. Como coño, perdonadme a expresión, vas escribir unha trama de acción en verso. Os intentos foron moitos.
que ten a particularidade que hai que escribir en tempo presente, e que esa acción ten evidentemente pois secuencias, despois ten as súas tomas. Como van ser esas tomas? Claro, aquí o papel das aves nos seus elementos de acción van ser determinantes a hora de describir os planos xerais e despois tamén os puntos de cámara que van a ser os propios ollos das aves. Por eso, como vos decía ao principio, hai que intentar ver ou ler este libro con ollos de ser interpretados, de ser ou de formar parte dunha película futura. Desta maneira, eu creo que poderá axudar a súa lectura. Cada estrofa, cada estrofa vai formar parte dunha acción. Hai estrofas que son moi longas e hai estrofas que son simplemente un solo verso. Despois hai aí pequenos xogos, homenaxes a, aos ultraístas, homenaxes a Manuel Antonio, pero bueno, eso deixo aí como a intratextualidade do texto que tamén falarei, porque eso sí que ten moita amiga nese sentido. Vale? Entonces, xa temos as esceas, xa temos o fío da historia, e ora hai que contala. Dentro das reseñas e dos parabéns que moitos amigos e lectores me deron, a que máis me gustou, non porque non me gustaran as outras, ojo, que moitos de vosotros estades escoitándome hoxe, síntome moi agradecido por vosos parabéns e por vosos, incluso boas palabras deste libro. Foi a dunha rapaza de Vilalba que díxome: fíxoseme corto. Para min eso foi un regalo. Foi o mellor agasallo, porque que un libro de poesía se che faga corto, claro, é unha historia que ten que desenvolver acción. E a acción é a que lle fai dar ritmo e que fai que a lectura sea rápida. E que te metas na historia. Eu penso que sí, que conseguín nese sentido que me meta na historia. Ben, pois chegado a este momento, sí que me quero meter na historia. E quero empezar, pois, polo principio. E polo principio é imaginadevos no cine, apáganse as luces, queda todo en negro, aparece a pantalla, ilumínase a pantalla, escoítase en voz en off, que aquí ven definida como relator, alguén con voz grave que di: historia hei contarvos. Ouvida o gato cerís nas artes do cantar de cego, chegou a nós por boca por vez primeira evocada. O gato cerís. Quen é o gato cerís? O gato cerís trae a colación ao gran amigo cunqueiro, Merlín e familia. O sábado pasado, presentando Lareira de Soños, Paz Veres falaba de Macondo, como os vilares significando pois ese Macondo. É certo, ese mundo máxico. E Antón tamén quiso recordar ese mundo cunqueriano de Merlín e familia, e dos personaxes que tamén foi escribindo ao longo da súa historia cunqueiro. Pois un deses personaxes é o gato cerís, o gato albino cego, que é o gato que dá calor aos pés do mago Merlín cando recibía aos seus visitantes e aos seus
necesitados nese momento. E claro, ese gato cerís foi o que lle trasladou a Felipe de Amancia, que era o criado de Merlín, esta historia. E gracias ao gato cerís, e gracias a que Felipe de Amancia soupo interpretar a través do cantar de cego esta historia chegou a nós. De acordo? Repito, historia hei contarvos. Ouvida o gato cerís nas artes do cantar de cego, chegou a nós por boca do vello Felipe de Amancia, sendo na feira de Santos por vez primeira evocada. Pois vindo dende Mondoñedo, la na vila de Vilalba, camiño do Xacobeo, na rúa Porta de Cima, de las María Mediadora, fallado madeira cangado, 3 gatiños son paridos de gata non natanados. Fundido. Entra a escea. Primeira escea. Interior. Fallado de María Mediadora. Noite. Ahora ten que comenzar a historia. En un lugar de la Mancha de cuyo nombre... Cando foi a ver el hielo, non? Ahora mismo non me acordo, fíxate ti, como empeza, pois 100 años de soledad. Os comenzos son verdadeiramente difíciles. A ver se vos gusta. Pousan rulas mediadoras no cango o cansazo do día, cando ven chegar reptante pesarosa, abafando a gata non nata. Ven brincar torpemente ata pousarse ao abrigo do caixón de leña. Sáelle a gata non nata un suspiro de alivio ao recostarse ao repouso dos feixes de periódicos, heraldos, ecos, auroras, que mornean o leito. Pingadiña toda ela de suores e tormentas, permanece queda durante horas. Pola clarabolla, a luz tempera a noite, e só a rolo das rulas mediadoras oese no fallado cincento. Ao son das campás de medianoite en Santa María, os ventos do norte traen lóstregos insistentes e sarabia rabiosa petando nas fiestras, cando gata non nata pare o primeiro gatiño. Lambe gata non nata pel cobreada insistentemente, mentras rola o gatiño pola morea dos mornos periódicos. Seu corpiño engurra o faro Villalbés do 27 de marzo de 1933. Coño, porque o autor quixo ser tan preciso, porque fala do faro Villalbés do 27 de marzo de 1933. Pois vou a contar, porque teño a fortuna, evidentemente tamén o teño preparado, o faro Villalbés, en edición facsímil, outra vez o Instituto de Estudos Chairegos, o Concello de Vilalba e a Universidade de Santiago de Compostela. Imos ver logo que pasa este 27 de marzo de 1933. Pois mira, temos aquí comparsa villalbesa, los caballorosos del castillo, que en estos carnavales de 1933 honraron nuestras calles y paseos, visitando además varias poblaciones de la región bajo la dirección artística de la poetisa villalbesa señorita Carmiña Prieto Rouco y el competente músico don Manuel Currás Guntín. A verdade é moi apaixonado meterse na historia antigua, como eran nosos avós, que se contaban, que vivían. De aí atópome tamén un
poemiña. A ver si consigo lelo ben. Primaveral. Y el cielo suave trae ricos olores que exhalan las flores que el prado brotó. Y el sol placentero su luz nos regala, y el campo su gala preciosa vistió. Ya cruzan veloces los anchos espacios, allá sus palacios do reina el placer. Las aves felices, las aves cantoras, las bellas cantoras del día el nacer. También aquí estaban las aves. Y se oyen los trinos, los cantos preciosos, los cantos melosos del gran ruiseñor. Anda, ou seña que podemos atopar dentro das esceas referencias históricas dentro da intertextualidade do texto. Esa é unha das finalidades. Naceu con vocación de que nos institutos e nas escolas, partindo da excusa da lectura da fábula, levase a intencionalidade de querer indagar sobre feitos históricos, neste caso locais, pero bueno, haberá outros, evidentemente. Ben, pois seguimos cas secuencias. Nesta secuencia, pois, Gata non nata pare os gatiños. Gata non nata, pois, ten aí unha serie de aventuras. En unha desas aventuras, que é a que describe a escena segunda exterior, Curralón do Porrón, noite, transcurre no Cotarón. Aí non avanzo nada porque xa a propia sinopsis xa o dice. Hai un suceso tráxico, Gata non nata morre, e ao morrer Gata non nata, os gatiños evidentemente quedan orfos. Isto o testemunha nesta escena é Morcego Vizoso. Recordade, sempre os tiros de cámara van ser os ollos das aves. Neste caso, morcego podíamos decir que non é unha ave, pero bueno, o Pavo Reol bautizouno como unha ave e forma parte pois da historia como ave. Mato Vizoso é a testemunha da falecemento de Gata non nata. Quero que vos quededes con esa idea. Vamos logo á descripción do personaxe, que xa vos dixen que ia pois facer así un exemplo del, e imos ler a Morcego Vizoso. Acordádevos o acróstico Manuel Mato Vizoso. E Morcego Vizoso artífice da memoria dos ecos que veñen do lonxe. Noite tras noite dos seus segredos coñece. Unxindo feitizos agacha os tesouros entre Tardade e Mourense. Escoitador dos recordos do canteiro, non precisa dos vagalumes. Lixeiriño voador incansable, esculcando nos feitos de gloria. Migrador perseverante, atravesando as fiestras da noite, ancestral, repousa no cubillo dos esquinos do campanario e na bóveda da igrexa. Torna vigoroso nas noites de lúa boa, ondeando nos teitos baleiros novas testemuñas e memorables ecos. Vitorioso nas liortas das santas compañas, inmortal nas espesuras das lendas escositadas nos entroidos e San Xoán, zoando nostalxias, apura o voar nas bambolinas do teatro viralbés. Outeando nos bebedizos do sangue inmortal, pesa o dique na lápida en Concepción Arenal. E ora o remate. Sostendo miragres escuros no triste gorjeo do profundo penar,
ouvindo lamentos dos orfos, laios enfermos de soedad. Aquí vínculo o morcego vizoso cos orfos dos gatiños, sendo el a testemuña da morte de gata non nata. Os que coñecedes algo da obra de Manuel Mato Vizoso podedes ver aquí tamén algúns guiños á súa obra, sobre todo a súa obra como historiador e a súa obra como periodista, un dos fundadores do Eco Vilalbés. Tamén das estudios históricos que axudaron pois a coñecer un pouco o noso pasado, tamén poeta, tamén escritor de obras de teatro que non son publicadas. Eu penso, volvo a insistir, que deberíamos ter un acceso máis fácil a estas obras para poder tamén, evidentemente, coñecer o noso pasado. Pero, fixádevos, sostendo milagres escuros, no triste gorjeo. Gorjeo é unha palabra castellana, é unha frase propia dun poema de Morcego Vizoso, de Manuel Mato Vizoso. Triste gorjeo do profundo penar, ouvindo lamentos dos orfos, laios enfermos de soedad. Isto lévame a 6 escritores de Vilalba, Escolma Poética. Lévame ao libro, o poema presentado aquí no libro, Manuel Mato Vizoso, a un poema que se titula Os orfos. Empeza así. O pé do lar, nunha chousa dunha aldea da montaña, xeme unha probe enfermiña, coa forza do mal postrada, dentro da fumada alcoba, en duros e burdas sabás. Dous pequenos fillos dela rinse brincan, miñas almas, sentados na perrugueira metendo lume ramallás. Nin se lembran do peligro, nin coidan do que lles pasa. Morte dura, triste morte, deixas co ben pouca axuda os pobres fillos da viuda. Miña irmanciña, que dis? A Virxen Santa do ceo dos orfos teña cremencia e lles garde a súa inocencia e os libre de ser ruís. Este poema é conmovedor. Este poema é un dos poemas máis tristes que podemos ver. Eu intento imaginar a Mato Vizoso cando escribiu. Que lle levou a dedicarlle tan tristes imaxes, tan tristes palabras. Miña nai, miña naiciña, doite de nós, que nos temos, quen non queira neste mundo. Desde que te fuches pro ceo, lévanos pra xunto a ti. Doite do teus orfos. Que dolor. Que os leve consigo. Neno, así un medre entre vaguas. Pobre dos fillos alleos, que vien con quen non sinte amor de nai no seu peito. Esta é a sorpresa que os tiña preparados para vosotros hoxe. Con cada poeta podedes indagar na súa obra. Con cada poeta podedes intentar ver
esa sensación de melancolía, ese contacto. Elexín o morcego vizoso, porque eu son morcego, pero podía coller calquera outro dos personaxes e axudar a ver a historia, a intrahistoria que hai nesos personaxes de Poema da Rúa das Aves. E como intentei demostrarvos agora, tamén a historia das esceas que se desenvolve, a historia de Gata non nata, ten non só a creación dunha historia, dunha trama, senón que tamén garda profundos vínculos cas experiencias que eu vivín no momento de estar lendo e construindo este libro. Vivín en contacto cos poetas laudados. Os poetas que realmente fanme sentir orgulloso de onde son, da terra que me trae. E iso é a mensaxe que vos quería eu trasladar hoxe. Tedesme que perdoar porque non estuven atendendo os comentarios, tiña máis medo que outra cousa de perder o fío da historia. Aquí que sorpresa. Beatriz foi unha das primeiras lectoras do libro xa creado en formato libro. Jefferson, Teresa Ríos. Bueno, non sei se algún de vosotros está interesado en que lles conte algunha cousa particular, algún mensaxe agachado, algunha resposta. Dime, María Xosé, dame moitos centos, moi ameno, Miguel. Confío que sí, que así fora. Isto de sentirse só diante dunha cámara, que vexome a min mesmo. Isto é como se estuvera falando pa o meu propio espello. Vale? Bueno, pois esa é a historia de Poema da Rúa das Aves. Virán os outros dous capítulos, e nos outros dous capítulos contarei outras historias e meterei tamén outros personaxes. Aquí xa o ámbito vai medrar. Aquí xa meterei poetas da Terra Chá. Xa teño dito que os dous poetas, un vai ser Merlo de Castro, non sei se supoñedes de quen vai ser, dun actor que ten un mimbo como gracia, que é o poeta Díaz Castro, e o que máis difícil estáme resultando a súa creación, que é, pregúntame aquí, Pilar, que lle fale de Pedriño. Sí, a historia de Pedriño. Vou. Aquí Merlo de Castro é un dos poetas laudados, outro vai ser Manuel María, que é o Cuco primaveral, solo que o acróstico de Manuel María tamén aquí dime o Moncho, moi boas Moncho, falar a Xulo así sobre ti, eso é eso é. Pois que ia a contar, non? Xa me distraigo, xa se sinte máis cómodo, claro, xa ve palabras amigas e tal, e síntese evidentemente pois moi ben e moi cómodo. Pois
Fernán Bello ven a trasladarnos hai pouco no Facebook unha nova que para min é moi grande, moi boa, que é a publicación da obra de Crecente Veiga. Enredar na bibliografía e na obra dos poetas. A única condición que me puxen nesta neste libro é laudar a poetas falecidos, a poetas que xa non están entre nós. Pero sí que a min gustaríame tamén laudar a poetas que hoxe están con nós, pero bueno, eu desexolles longa vida e por eso pois non quero metelos tampouco no medo, nin tampouco na trama. Pero bueno, está ben, está tamén Aquilino Iglesias Avariño e moitos outros. Despois están os personaxes non aves, ou seja que queda moito aquí por laudar. Permitídeme que fale de o Can Antón, que é o poema, é o único personaxe non ave laudado, que é Bernardo García Cendán. De Bernardo García Cendán tamén ten algunha obra poética que aquí aparece, pero sobre todo menciono esta parte: risoño como un xigante dormido, nas lendas mindonienses nacido, entre as néboas do alpendre de sombra e luar. O alpendre de sombra e luar é a gran bibliografía na que me servín eu tamén para poder achegarme a poetas como Aquilino Iglesias Alvariño, como Crecente Vega e mesmo hasta como Pepe Chao, que eu non sabía que tiña poesía escrita tamén Pepe Chao, e aquí aparece. É un dos personaxes de Pepe Chao. Ben, aquí me fala me pide a Pilar que fale de Pedriño. Ben, a ver, a historia transcurre dende a primavera hasta as vísperas de San Ramón, e cada unha delas tamén ten o seu proceso migratorio. As aves que van chegando. Entre as aves que van chegando son, en primeiro lugar, evidentemente, pois as rulas, os merlos, pero neste caso a historia non quero metela cos merlos. Veremos na Fonte das Donas tamén que aparece o mes de xuño polo medio. Hai un comenzo dunha escena que a min pareceme fascinante. Houbo momentos máxicos, vos podo asegurar, cando nacían, é que os versos saían sós. Foi algo increíble. Despois de moitos anos meditando sobre ele, non é que así de repente, pero, por exemplo, as últimas perseidas xunto aos gatiños. Aquí xa nos contextualiza nos principios do mes de agosto, e a obra remata cando, a finales do mes de agosto, nas vésperas do San Ramón, chegan os estorniños. Os estorniños mourean Vilalba. É algo sorprendente, a min gústame moito ir a velos. Este ano, non sei se pola merda da pandemia, en vez de ir ao Chalé do Crespo e pola zona da calle de Puentes, pois pernoctaron moito na Alameda este ano. Pero bueno, é esa descripción. Tamén ten outras simboloxías. Pilar fálame de Pedriño, pero Pedriño Santiago, bueno, por un lado está Pedro, por outro está Chago e por outro lado está Soliña. Pedriño, San Pedro, patrón, un dos patróns da Terra Chá,
Santiago, Chago, é outro gatiño, el terá unha parte moi relevante tamén no último capítulo, porque no último capítulo desenvolvese cos tres personaxes gatos, Pedriño, Chago e Soliña, e Soliña é a patroa da Terra Chá, é María, e quixen darlle aí o guiño a Celso Emilio Ferreiro con María Soliña. É unha, eso, un enredo. Algúns chegaronme a decir, pero como se che ocurre escribir algo así si naide se vai dar conta? Si isto pódese ler así de forma lineal, evidentemente pódese ler de forma lineal, pero tampouco ten por que mergullarse tanto na historia, e na historia da historia da historia. É verdad, é verdad. Eu o fixen porque sentí un prazer enorme facelo, bueno, e tiña esta necesidade de facelo, e así foi como construín. Bueno, aquí podes ler o poema do Oriolo Novo, Pídeme paz veres, o Oriolo Novo, xa que che gustan tanto os oriolos. O Oriolo Novo é un himno, Oriolo Novo. O acróstico é de Peña Novo, Oriolo Novo. Posuidor da música das flautas, esquivo agachado nas selvas floreadas e curros, ñáñaras de roedores atormentan súas fulgurantes certezas. Nacedoiro das primaveras, os ruiviendos tormentos, Oriolo Novo, testemuña da espesura das fras, vivindo na esperanza dourada de nós, oscilante na distancia, teu son de frauta é eterno. Pa quen o queira escoitar. Moitas grazas pola suxerencia, Paz. Bueno, eu creo que podo ir xa dando final á historia. Agradecer, pois bueno, a vosa asistencia. Isto será grabado, isto será visto despois a través do Facebook, tamén vai ser visto, colgará o Antón de Guizán bueno, non me ven agora o nome á cabeza. O que sí, non quero que se me esqueza, e por eso estou aquí buscando, é as próximas presentacións que teremos de outros autores e de outros escritores a través da Nova Poesía Guitirica e a través do Trinque. O próximo día 20 teremos Pangalaica con Xurxo Souto na sección de narrativa. O día 27 A guerra era contra nós, de Carlos Aerias, sección de poesía. E en marzo teremos Os rostros do frío, de Xulio Pardo de Neira. O día 13 de abril, a novela de Luz da Riba, daquela prometinlle a Luz que o tería lido xa o libro para ter pois unha opinión consecuente. O día 20, Bambán de Vento, de Hortensia Bautista e Aurora Quintelo, poesía e ilustración. E o día 27, Non estamos preparados para medrar, de Teresa Ríos, tamén unha obra de poesía de edición. Si me quedo algún evento máis por poñer ou por identificar, confío que tuvera a emisión unha boa línea por poder transmitilo, e nada máis.
Moitas grazas e confío que esta presentación pois axude a coñecer un pouco máis pois a historia literaria de Poema da Rúa das Aves, a historia de Vilalba, a historia da Terra Chá e a historia de Galicia enteira. Moitas grazas, moita sorte e moita saúde. Aínda está de saída.